Se queres que che sala hambúrgueres como esta, tes que aprender a facer este pan de boniato. Suave, esponxoso e brutal. Empezamos mezclando os ingredientes: fariña, sal, azúcar, puré de boniato, a levadura disolta na leite e un ovo. Integramos ben e cando teñamos un bo engrudo empezamos a amasar. Cando o gluten estea parcialmente desarrollado incorporamos a mantequilla en dados, a temperatura ambiente, e seguimos amasando, axudándonos dunha rasqueta para despejar a masa do mesado. Dámoslle un repouso de 10 minutos e volvemos a amasar 5 minutos máis. E repetimos esta secuencia 2 veces máis ata que quede ben lisa. Poñémola nun bol, tapámola a fermentar unhas 2 horas ata que duplique o volume. Desgasificamos e ca axuda dunha rasqueta porcionamos a nosa masa en pans de 130 gramos aproximadamente. Collemos os extremos da nosa masa e levámolos ao centro, damoslle a volta e boleamos. Pasámolos a unha bandexa de forno e pintamos cunha mezcla de leite e ovo a partes iguales. Deixamos que fermenten outros 45 minutos e levámolos ao forno uns 12 minutos a 180 grados. E listo, pan caseiro brutal.